O Grove e Meis son os únicos concellos da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés que permanecen no nivel alto de restriccións. Na de Santiago e Barbanza non queda ningún despois de que o Comité Clínico constatara esta mañá o bo avance da pandemia. Este é o resultado das deliberacións do Comité Clínico, atendendo, como sempre, non nos cansamos de repetilo, pois por unha banda os datos de incidencia acumulada a 7 a 14, a taxa de positividade, a ocupación de todo o conxunto hospitalario do Servicio Galego de Saúde, tamén, por suposto, toda a información que sobre os gromos, a súa trazabilidade, a orixen, etc., nos trasladan ás xefaturas territoriales e as aportacións que as áreas sanitarias fan en cada caso. No nivel medio estarán Ribeira, Rianxo e Boiro da área sanitaria de Santiago e Portas, Cambados, Vilagarcía, A Illa, Catoira, Caldas, Pontevedra, Sanxenxo e Poio da área de Pontevedra e o Salnés. Que entrarán en vigor pois, na noite do venres ao sábado, como ven sendo habitual. Non obstante, e dada a situación máis limítrofe de algúns concellos no sentido epidemiolóxico, farase unha nova revisión o venres pola mañán, sin descartar que algún destes concellos pudera mudar de nivel de restriccións.